Ola, que tal, como están? Benvidos un día máis ao Faladoiro, como sempre, moitos temas dos que falar. O primeiro, en relación co asasinato da nena Asunta Basterra. A defensa de Charo Porto, a nai da cativa, vende recorrer a prisión da súa clienta ante o Tribunal Constitucional e pídelle tamén a Audiencia da Coruña que o caso sexa xulgado por xuíces profesionais e non por un xurado popular. Por aí temos que abrir un día máis a tertulia, pero a xornada ten máis protagonistas, entre eles o deputado de Ague, David Fernández Calviño, que onte chegaba de Dinamarca, onde traballa como investigador para asistir ao pleno no Parlamento galego. Todo apunta a que será o seu último pleno. Mañá está prevista unha comparecencia ante os medios de comunicación, previsiblemente para anunciar que deixa a súa acta de parlamentario, e veremos que pasa, porque a seguinte na lista, Carmen Iglesias de Esquerda Unida, mantense firme na súa decisión de non ceder o escano para que sexa ocupado por alguén de Anova. Bueno, falaremos desa cuestión, falaremos tamén de como queda o Partido Socialista tras a conferencia política da pasada fin de semana e dos primeiros pasos de Gómez Besteiro á fronte do PSDG. Este venres reúnese co presidente Feijóo. E todo isto na véspera de que se faga pública a sentenza do Prestige, 11 anos despois do afundimento do petrolero fronte ás costas galegas, no que foi a maior catástrofe ambiental ocorrida nunca en España. Estes son os temas e os contertulios. A profesora de Dereito da Universidade de Santiago, Alba Nogueira. Que tal, Alba? Hola, benvida un día máis. O exdeputado do Partido Socialista, Xavier Carro. Que tal, Xavier? Hola. Benvido. E a xornalista Ana Peón. Que tal, Ana? Hola. Benvida tamén. Bueno, pois, dicía eu moitos temas, así que, como sempre, máis que nunca brevidade, queridos contertulios, sei que o podedes facer. Primeiro asunto en clave local, un tema moi serio, o caso Asunta, do que tantas veces pois temos que falar nesta mesa. Hoxe, polas accións emprendidas pola defensa de Charo Porto, como dicía, dous recursos, un ante a Constitucional pola prisión da nai da cativa. Alega o abogado que se atopa Charo Porto nunha situación de indefensión e que se vulneraron os seus dereitos fundamentais, e outro recurso ante a Audiencia da Coruña para que ese caso sexa xulgado por xuíces profesionais e non por un xurado popular. Hai malestar, hai tensión entre o abogado de Charo Porto e o xuíz instructor Vázquez Taín, que se botan en cara mutuamente as súas intervencións nos medios de comunicación, unha cousa que chama a atención, alo menos a mí, non? Vou empezar pola xurista da mesa, se vos parece os demais, porque entendo, Alba, que é normal que a defensa de Charo Porto, pois, o abogado empregue todas as armas das que dispón, non? É un pouco previsible, non? Está facendo o seu traballo, parece que ben, non? Alo menos, co que ten, intenta facelo, non? Efectivamente, decir, os abogados defensores está claro que teñen que utilizar todos os medios que lle dá a legislación procesual para intentar defender aos seus clientes, e é unha lei casi, entre comillas, debida a esa cuestión, e el parece que está utilizando. En todo caso, hai algúns dos elementos que se apuntan neses recursos, en concreto o tema da forma do xuízo, se é mediante un xurado popular ou non, que é un elemento, bueno, que sempre foi obxeto de discusión. A lei do xurado popular xa no seu día foi relativamente polémica, e nun caso como este, pois parece que as críticas que se lle facían, hai defensores deles, e en concreto, pois, digamos, un dos seus principais artífices, que era Luciano Varela, hoxe en día magistrado do Tribunal Supremo, pois é un claro defensor, pero, bueno, nun caso tan mediático como este, eu tamén comprendo as razóns que alega o abogado defensor, que sí que parece difícil que non haxa xente con ideas preconcebidas sobre o caso despois dos ríos de tinta que fixeron correr. E despois, en canto a un pouco as críticas entre el e o xuíz, temos aquel dito galego, no, de dixo ya tixola o pote. E entonces, pois, bastante caído, non? Por lo que estamos neste caso, pois, efectivamente, a tixola e o pote pois teñen unha dura competencia, eu creo que neste asunto, non? A ver, Ana e Xavier, sobre este asunto, que pensades, as dúas cuestións que apuntamos? Básicamente coincido con Alba. Primeiro, que o abogado defensor pois ten que utilizar todas as armas que atopa para defender a súa cliente. Aquí neste caso, que parece haber, vamos, indicios suficientes para, bueno, a pesar da presunción de inocencia, en primeiro lugar a presunción de inocencia, pero aínda así parece que haber indicios suficientes de que pode ser responsable do asesinato. Entón o abogado ten que recurrir, eu diría, a cuestións máis
procedimentais que do fondo da cuestión. Creo que é un abogado mediático e que nese senso está facendo ben a súa labor, un pouco contrarrestar en todas as tertulias que hai pois esa imaxe de culpabilidade que xa se formou da súa clienta. E isto coincide co tema do xurado popular. Eu creo que en este tipo de asesinatos, sobre todo de menores que conmocionan tanto a sociedade, que é moi difícil manter a imparcialidade, non? Por exemplo, no caso Bretón, non? Que ademais, con toda a información que hai nos medios de comunicación, parece difícil que as persoas podan estar ailladas de toda esa información que lle chegou. Eu entendo que nun caso así, pois que prefiras un xurado profesional que non un xurado popular. Entonces eu creo que entra dentro da lógica a actuación que está levando a cabo o abogado da defensa. Información chegou moita e mala, porque moita se iba desmentindo horas despois de facerse pública, non? Que de outra cosa claro, tamén... pero as persoas que o siguen tampouco están pendientes de todo. Me imagino que teñen informacións a retazos e todo isto, eso que conmociona tanto, pois é difícil manter a neutralidade. E además hai un elemento aí tamén, e é que no fondo ao estar o segredo de sumario decretado, el só pode recurrir a recursos sobre cuestións máis de tipo formal ou de garantías de dereitos da súa defendida, que a cuestións relacionadas un pouco co tema da instrucción, porque non coñece que está aí, máis que esas filtracións que poida haber sexan ou non certas, non? Bueno, eu, por outra parte, penso que tanto está sometido a esta presión mediática pois un xurado popular como un grupo de xueces. O sea, é igual, os xueces tamén leen a prensa, tamén son personas e tamén se poden equivocar, teñen opinións e tamén se equivocan, non se poden equivocar, pero é unha formación xurídica, creo eu, non? Sí, pero tamén é certo que un xurado popular, cando se pon a xuzgar un caso, non está na súa casa vendo a televisión ou lendo a prensa que lle dá gana, está ali, ve as probas, escoita os testigos, haberá por fora moita información boa ou mala, pero a información que hai dentro do proceso xudicial a que o xurado popular ten todo o acceso e ten toda presente é a información que vale realmente para o xuicio. E eu non sei por que pois un carpinteiro ou unha ama de casa non poden ter pois tan bon xuicio, tan bon sentido común como un xuez. Eu son desde logo un claro defensor dos xurados populares e creo que neste caso pois é moi adecuado que sea un xurado popular o que xuzgue este caso. Por outra parte, comparto o que decides, que non me extraña que o abogado pois utilice todos os recursos ao seu alcance para intentar defender a súa cliente, pois para eso está e ese é o papel constitucional que lle toca, e además creo que hasta é bon para o resultado do xuicio, non? Porque que ao final non se pode alegar é que, bueno, ao final o resultado foi así porque houve unha mala defensa ou porque non puido. Eu creo que está moi ben, que cantas máis armas de defensa utilice, pois máis claro estará a sentencia, pero desde logo si pode ser con xurado popular. Ben distinta en todo caso a estrategia do abogado de Charo Porto da que ten a abogada de Basterra, non? Que é moito máis discreta, non? A que non vimos de momento en ningún medio de comunicación. Bueno, se vos parece, imos seguir, porque temos moitas cuestións das que falar, pero antes de seguir, que me pedía Xavier aí uns, ia dicir minutiños, non, uns segundiños, menos de un minuto, para contarnos algo, a ver, interesante, a ver. No, eu quería aproveitar a presencia en Correo de Televisión para trasladar unha reivindicación dos veciños do barrio de Vistalegre, dos Pelamios, que unha vez máis, nos últimos 20 días, pois houve outra inundación. Eu mesmo me correspondeu pois con axudarlle a un veciño que se inundou a casa, e a verdade, a desesperación foi que chamamos a policía, chamamos aos bombeiros, bueno, cando 3 horas despois apareceu a policía, pois o policía, seguramente con moito sentido común, nos dixo: como non saíades na tele, non tens nada que facer. Pois que saibas, bueno, pois queda feita a reclamación, a reivindicación, que me parece moi oportuna, e que saibas que hoxe o alcalde anunciaba pois que se pediu informes a Coagés, non, para ver que pasa en esa zona, en algunha outra tamén, pero en Pelamios, non, unha zona moi afectada realmente polos asolagamentos, non? Seguramente xa sabía que iba a falar na tele deste tema.
pois seguramente sería por eso. Bueno, pois en todo caso é que dá a reclamación oportuna e que tomen nota no Concello, e nós temos que seguir falando de outras cuestións. Facemos parada no Parlamento de Galicia, onde hoxe había pleno, falábase do copagamento sanitario, falouse tamén do novo modelo de servizos sociais da Xunta, pero nós queremos deternos no que foi sen dúbida un dos protagonistas, non? O no que recaeron moitas miradas, e seguro que todas as dos xornalistas que cubrían o pleno, que o deputado de Ague, David Fernández Calviño, regresou como estaba previsto, como agardábamos, de Dinamarca, onde está xa a traballar como investigador, bueno, pois para asistir a ese pleno. Mañá hai unha comparecencia ante a prensa anunciada, estará Calviño, estará Beiras, estará Yolanda Díaz, e pensamos que nos anunciarán que deixa o escano, non? Imagino que pois será o que pase. O asunto é que vai pasar a partir dese momento, non? Con pois quen vai asumir ese escano. Carmen Iglesias é a quen lle toca a seguinte na lista de Esquerda Unida. Entón, bueno, abrese aí unhas incertezas que os xornalistas estamos desexando que se resolvan, non? Como creedes que ten que rematar este asunto? Como lle pode afectar a imaxe de Alternativa Galega de Esquerda? A ver, Ana, por exemplo, na túa opinión. Sí. Eu, en primeiro lugar, falando do pleno que se celebra hoxe, quería decir que ao deputado que está en Copenhague deulle tempo a chegar ao pleno esta mañán, pero o que non estivo foi Xosé Manuel Beiras, que vive en Brión, e non sei por que motivo, pero ao longo da mañán... Razóns de saúde, non? Foi o que se comunicou, non? Bueno, chegou desde Copenhague, pero non chegou desde Brión. Eu creo que o dano na imaxe da coalición xa está feito, non? O tema se xestionou moi mal desde o principio e non ten, además, explicación razonable. Que un deputado pretenda compatibilizar a súa labor de defensa dos cidadáns vivindo e traballando en Copenhague, desde logo non parece sensato e razonable. O que tamén fai dano é sobre todo que a coalición Ague, que se presentaba como esa coalición antisistema, que estaba en contra do modelo de partidos tradicionais, que iban a rexenerar a vida democrática, pois vemos que a primeira disputa que houbo no Parlamento de Galicia foi polo tamaño do despacho que tiña Beiras, non? A súa protesta porque decía que non tiña espacio suficiente. Agora vemos que unha pelexa entre dous partidos integrados nunha coalición para ver quen se queda no escano, que é moi extraño. Se te presentas nunha coalición, hai un programa común e debería poder defendelo calquera parte desa coalición. E chámame tamén moito a atención esta coalición que fala de rexenerar a vida democrática, que nun momento no que os cidadáns demandan cercanía dos políticos, é dicir, falas incluso dun sistema parecido británico de distritos de deputados próximos aos cidadáns, pois escoitamos a Yolanda Díaz dicindo que os escanos son no seu caso está plasmado nun escrito, dicela, nun acordo con Beiras, de que os escanos son das formacións políticas. Pois, o Tribunal Constitucional é claro que os escanos son dos deputados, non das formacións políticas, pero incluso pois deberíamos tender ao contrario, é dicir, o deputado que responda ante os seus electores, pero non pode ser que o partido pretenda ser o dono dese escano. Desde logo, a min chamame a atención en este momento eso de rexenerar a vida democrática, que debe pasar por maior cercanía, pois parece que volvemos ao modelo do Politburó, non? Que parece que reivindica Ague. Bueno, pois Ana, que ve aí moitos erros en como se xestionou este asunto. A ver, bueno, que é moi difícil tamén de xestionar. Eu creo que desde o primeiro momento, pois, o máis lóxico é que vaya o seguinte da lista. Eu creo que é o máis respetuoso, ademais, co voto dos cidadáns. Un cidadán vota unha lista, e o lóxico é que se non hai un motivo de saúde, unha causa de forza maior, é que o seguinte da lista asuma ese escano. A ver, concordades que a lectura que fai Ana, Xavier Alba, como vedes? A ver, Alba. Bueno, que queiras. Eu concordo con isto último, non? Eu creo que o lóxico é que pase o seguinte da lista, non? E despois os problemas internos que poida haber, que a min tampouco me escandalizan, pois en unha coalición que acaba de facerse, foi pois unha coalición un tanto precipitada tamén, non? Que tampouco agardaba eses resultados, claro, non? Non agardaba ninguén, non? O sea, eran, pois iso, por decirlo así, unha parexa que se conoceu onta a noite, non?
Pero houve flechazo. Houve flechazo e, bueno, pues, saliu todo moi ben nese momento do flechazo, pero, bueno, hai conflictos e me parece normal, razonable que o saiba, pero efectivamente eu creo que hai que xestionarlos de outra maneira e hai algúns principios que non se deberían de corromper, non? En primeiro lugar eso, non? En primeiro lugar que, como dice Ana, os cidadáns votan unha lista que, bueno, é como é, o mellor debería ser de outra forma, nos así planteamos na nosa conferencia política, pero é como é, unha lista que ten un orden determinado e, polo tanto, corresponde ao seguinte. Pois non parece moi lóxico darlle voltas a ese orden que non deixa de estar refrendado pola vontade popular. Por lo tanto, se despois hai outros equilibrios internos que resolver, pois resólvanse, pero de outra maneira, ou noutro ámbito, ou nas seguintes eleccións, ou o que pasa é claro, cando un partido é tan, ou unha coalición é tan nova, pois non hai esa perspectiva do tempo, seguramente non teñen esa perspectiva do tempo e para eles as municipales do ano que ven xa son, pois, non sei, un futuro moi lonxano, non que sei cal é a súa concepción do tempo, non? Pero, bueno, eu espero que o resolvan e depois o que sí me dá un pouco de pena é ver como bueno, que o que pasa con este diputado pois, é un pouco o reflexo do que pasa no país, non? E o que me dá pena é o que pasa no país, non? Que, efectivamente, a xente nova e a xente máis preparada e a xente que está en posibilidade vital de aportar moito a esta sociedade, pois ten que marchar, non? E iso sí que... Un matiz, eu creo que un cargo político ten un compromiso político e cando alguén se presenta ante os cidadáns e pide o seu voto é para 4 anos, non para decir se atopo un traballo voume, aínda que faga sacrificios personais ou profesionais. Seguro que hai hai casos de políticos que non teñen profesión, evidentemente, pero tamén hai profesionais que renuncian ao seu traballo para dedicarse á política porque enténdena como un servicio público. Entón, se te comprometes 4 anos, espera eses 4 anos. A mí non me parece lóxico que nun ano digas agora atopo o traballo e voume, porque eso, a política é compromiso. Que hai máis importante que ter o respaldo dos teus cidadáns, non? Alba. E por eso eu entendo que non debería marcharse, aínda que supoñe un sacrificio profesional, porque eu creo que tamén hai moitos que fan, non? Podo compartir eso, pero tamén tampouco non me atopo con forza moral suficiente como para decirle a unha persona, ti fulano de tal, tes que facer isto. Pois, bueno, cada un tomará a súa decisión personal e se quere marchar, pois é unha decisión personal. Alba, sobre as dúas cuestións. Sí, imos ver, que non é o primeiro diputado residente ausente, o tristemente famoso Castelao Bragaña do Partido Popular, que decía que lo de que as leis había que violalas igual que as mulleres, foi o primeiro caso, é dicir que... Non, Castelao Bragaña vivía en Galicia. Castelao Bragaña, un matiz, porque vivía... claro, non, Castelao Bragaña... Non, Castelao Bragaña viña ao inicio do curso político, que era en setembro, e cando remataba o curso político, marchaba de vacacións ao seu país, pero el tiña a súa residencia aquí e a súa familia aló. Non, el vivía en Galicia, está acreditado na residencia no Parlamento. Castelao Bragaña, eso, a súa familia vivía en Argentina, era emigrante, pero el residía en Galicia. En todo caso, quer decir que a cuestión de, digamos, eu creo que o que marca fundamentalmente esta decisión do diputado de Ague é un pouco, digamos, eu creo que corta un discurso que se intentaba trasladar á sociedade, que en parte tamén os medios venderon adecuadamente, é dicir, porque tampouco é que estas controversias sexan de onte pola noite, é dicir, o día que se presentaban as candidaturas diante da Xunta Electoral, se sabía nos medios de comunicación que diante da Xunta Electoral da Coruña houbo problemas de como iba a lista e houbo, digamos, un forcejeo no último, ata o último momento, nos 12 menos cuarto da noite. Entonces, quer decir, que non se trasladara, non se exteriorizara iso, pois, bueno, digamos, hai que preguntarse por que non se fixo antes, pero en todo caso eu creo que, digamos, un pouco a min o que máis me renxe desta situación é a incoherencia na decisión adoptada. O mesmo diputado, hai cousa dun mes, renunciou á súa acta de concelleiro en Toén. Tiña unha duplicidade de cargos públicos, era concelleiro e era diputado, e nese caso en Toén, unha acta conseguida baixo as siglas do BNG,
nese caso sí que as siglas eran persoais e non da organización, dicir que hai unha incoherencia nas dúas decisións, pero nese caso renuncia. Por que renuncia entón? Porque a seguinte na lista tamén marchou a Nova. Entonces, nin é coherente a decisión na cuestión de se as siglas son das persoas ou dos partidos, porque adopta unha decisión distinta no caso do Parlamento de Galicia ao que sucede no Concello de Taén, nin é coherente na solución dimito cando teño garantido que o seguinte dos meus, pero non dimito cando o seguinte é unha persona de Esquerda Unida que quere tomar posesión do escano e non deixar correr a lista o terceiro. Entón, eu creo que o que sí que non é defendible é esa incoherencia nos comportamentos políticos. Eu creo que as organizacións de esquerdas que predican pois outro tipo de relación ca cidadanía, que predican tamén que o comportamento dos cargos públicos pois ten que ser intachable, incluso que buscan un prestixio da vida, digamos, un prestixiamento da vida política, pois este tipo de comportamentos van na dirección contraria. De feito, o Partido Popular o propio Luns aproveitaba esta situación pois para volver a dar unha batida ca súa teima de reducir o tamaño do Parlamento de Galicia, cousa que eu creo que é profundamente errada, porque vai no sentido de reducir a capacidade de control do goberno por parte da oposición, é claramente a intención do Partido Popular, pero se utilizan este tipo de sucesos pois para dar ese combate mediático, non? A ver, rapidamente, cousas que queredes apuntar. Sí, eu quería apuntar algo todos con brevidade, sobre isto de quen é o escano, non? Se é da persoa ou se é do partido. É certo que hai sentencias que dicen que é da persoa, porque é a persoa que sae elexida, pero tamén é certo que a persoa sae elexida nunha candidatura dun partido político con listas pechadas, con listas pechadas, e que se non fora nesa candidatura non tería ese escano. Non é que se sumen, o sea, o Congreso dos Diputados ou o Parlamento de Galicia non se compón dunha suma de persoas que se elixen individualmente, senón dunha lista conxunta que a xente vota sabendo que vota a tal partido ou outro partido, non? E moitas veces sabe que vota o partido e non sabe quen é o número 4 da lista, non? Por lo tanto, aí é que o partido quen fai a campaña, quen gasta cartos, etcétera, non é a persona que o sistema electoral en España é un sistema de partidos e así tamén o dice a Constitución. Por lo tanto, eu creo que aí existe un problema sin resolver, non? Desde o meu punto de vista, eu creo que deberíamos de intentar efectivamente acercar máis o compromiso do deputado co seu entorno máis directo e sacarlle poder ao que é a estructura do partido sobre o diputado. Creo que eso sería positivo, pero tal como está o sistema electoral é imposible. O sea, eso hai que ser consciente. E despois eu creo que en calqueira caso, por exemplo, a min pasoume un caso parecido. Eu estaba no Senado, de senador por designación autonómica, e era o número 4 da lista pola provincia da Coruña do Partido Socialista. Ao dimitir como diputado o exministro de Cultura, Molina, correspondíame a min entrar ao Congreso. Podía eu, personalmente, elexir se quedar no Senado ou pasar ao Congreso, non? Sin embargo, me pareceu, e así o fixen, que o correcto era que esa opción a tomar o partido en función da organización interna que quixera facer. E me parece que non me correspondía a min elexir onde me quedaba, sino que lle correspondía á Executiva do partido decir, no, Xavier, convén que esteñas aquí, neste caso volvín ao Congreso, porque naquele momento entrara Pablo García, que era secretario de organización ao Senado. Me parece que ese tipo de decisións lle corresponden ao partido. En este sistema electoral, non? E esta xente que dimite o chamado transfugismo político, non? Que manteñen a acta pero traicionan as siglas, me parece que é unha incoherencia. Se traicionas as siglas, marcha, deixa a acta, porque a acta correspondelle ao partido político que foi votado nas eleccións. Ana. En primeiro lugar, este problema é un problema de AGE, son eles os que coa súa actuación están contribuindo a desprestixiar a vida política, a desprestixiar a actividade dos deputados. O Partido Popular non ten nada que ver, nin aproveita nada. O problema é de AGE, e o da reducción de diputados figuraba no programa electoral do Partido Popular, e o Estatuto de Autonomía de Galicia contempla unha franxa de deputados que va desde 61
en adiante, é dicir, se estamos nunha franxa de 75, o estatuto contempla 61, por que cando se redactou o estatuto non houve ninguén que dixese non, que 61 sería unha franxa moi pequena? Pois nese momento non se plantexou. Parece que agora que se reducen altos cargos, se reduce a administración, pois que se pode facer tamén unha reducción de deputados mantendo a representatividade, porque eu creo, bueno, se por exemplo ves en Estados Unidos o número de senadores ou de deputados que hai, con 61 deputados non estarían ben representados os galegos. Pois eu creo que sí, eu creo que sí. É o que pensan os cidadáns, vamos, de feito, as enquisas así o reflicten, que a maior parte... Pero temos sistemas políticos bastante distintos. É distinto un sistema como estadounidense, bipartidista, de un sistema donde hai, digamos, multipartidista, no sentido de canto máis reduzas a presenza, digamos, a representatividade, o número de parlamentarios, máis reduces a presenza das minorías, é dicir, se aumenta moito a desproporción da sobrerepresentación, porque é un sistema que favorece os partidos grandes, entón, son sobrerepresentados en moita maior medida canto menor é o tamaño do Parlamento. É evidente, e iso non xo digo, digamos, eu dincho calquera politólogo que polo forma de funcionamento do noso Parlamento, un Parlamento que non funciona só en pleno, sino que funciona en comisións, se reduces o tamaño do Parlamento, reduces o tamaño das comisións. Hoxe en día xa, por exemplo, o BNG e AGE só teñen un membro por comisión. Se reduces o tamaño do Parlamento, pode suceder que algunha das forzas minoritarias non teña presencia, como sucede no Congreso do Estado, en algunha das comisións, ou en moitas das comisións, na mitade delas. Eso, evidentemente, resta capacidade de control e ao PP lle favorece na medida en que sexa o goberno. Dicir, canto ao grupo mayoritario, canto menos oposición teñas que poda trasladar, como que decía ela, hoxe levaba o BNG o tema do copagamento sanitario ao Parlamento de Galicia. Si na Comisión de Sanidade non está o BNG, non vai ese tema e o PP de rositas. A representación dos partidos políticos no Parlamento a deciden os cidadáns, o voto dos cidadáns. Se un partido ten moitos máis votos que outro... En función das normas que hai establecidas. Por exemplo, mira... En todo caso, están en desacordo. Máis do 50% da poboación vota formacións que están en desacordo con esa reducción. En este caso, gañou as eleccións con maioría absoluta, e ten maioría absoluta no Parlamento, un partido, o PP ten máis votos que PSOE, BNG e AGE xuntos. Suma, fai a suma, pero o PP ten máis votos que PSOE, BNG e AGE xuntos. Non, ten máis votos o Partido Popular. Entón, se un partido quere ter máis representación no Parlamento, o que ten que conseguir é cun programa, cun proxecto, cun líder, que os cidadáns lle apoyen. Se ten o voto dos cidadáns, vai estar no Parlamento. Non hai que engañar a xente, hai que decir a xente, hai que decir a verdade. Hai que decir que queda moi bonita esta frase de decir que os diputados teñan máis cerca dos ciudadanos e que respondan máis diante deles. E dixen eu antes e estou de acordo con eso. Pero hai que decir a continuación, se vamos a unha circunscripción onde se elixe un único diputado, as minorías desaparecen. Non é que queden máis arriba ou máis abaixo, é que desaparecen. E se vamos a un parlamento máis pequeno... Estamos falando de 61 como mínimo, de 61 en adiante diputados. Estamos falando dun límite do 5%. Estamos falando de provincias onde... O límite do 5% non ten nada que ver, como ti sabes, coa reducción de deputados. Pode manterse ou non manterse. Deste asunto imos seguir falando nos vindeiros meses, así que modo deixar aquí, xa temos tamén falado moitas veces na mesa, facemos unha pequena pausa porque imos moi mal de tempo e á volta falamos xa do Partido Socialista. Así que pequeno descanso, non marchen que volvemos de contado.